Sarria sacou as coleccións de primavera-verán a pasarela. Nela puidéronse ver algunhas das cores que se levarán nuns meses. Son colores moi vivos, azulós, roxos, vermellos, verde esmeralda, que son colores fundamentales este brao. Outra das tendencias deste ano que loceron sobre a pasarela son os jeans, cun amplo abano de posibilidades para todos os estilos. Hai moitas posibilidades de vestirse hoxe en día, é dicir, podedes ver, creo que podedes haber visto que había un pantalón de campana, un pantalón palacho, un pantalón pitillo destruído. É dicir, hai moitas posibilidades. Tendencias do 2016 en roupa, complementos e zapatos que sorprenderon na alfombra rosa da segunda Sarrio Fashion Night, que este ano ampliou a 2 días a celebración da cita en la que participaron un total de 22 comercios da vila. Como aumentó el número de tiendas que querían hacer la pasarela, pues lo que hicimos fue dividirlo en 2 días. Entonces, bueno, viernes y sábado, y quizás sea la diferencia, quizás un poquito más largas y un poco más de espacio para que la gente dé tiempo de ir de tienda a tienda, ¿no? Novidades que chamaron a atención dos sarriaos nos 16 desfiles organizados. Pois si, unhas zapatillas que salieron aí moi lindas, moi bonitas. Porque esta é unha das mellores formas de aportar ideas e animar ao consumidor. De feito, os comerciantes notan a repercusión da cita coa que gañaron nova clientela. E é moi importante, sobre todo en poblacións pequenas, loitar un poquinho contra as grandes áreas de poblacións máis importantes, ter en conta eso, que temos que unirnos, e esa será a forma de salir adiante. E é que o comercio local é en Sarria un dos seus sectores estratéxicos. Temos un convenio firmado coa ACES que todos os anos se renova, porque o que hai que intentar é o que temos o comercio de Sarria que aumente. Os comercios que abriron ata altas horas da noite agasallaron ademais aos asistentes con pinchos e bebidas e ofreceron un 10% de desconto en todos os seus produtos.